O mal tempo, rebaixas e máis rebaixas. En Vilagarcía, o pequeno comercio local tenta seducir o público con destacados descontos. No sector amósanse moderadamente satisfeitos coa campaña. Recoñecen que as vendas poderían ser máis. Con todo, explican que estas rebaixas están a funcionar mellor que as de anos anteriores. Está funcionando bastante ben porque non somos unha tienda que este o resto do ano tirando os precios. Entonces, cando empezamos las rebaixas, a xente sabe que temos un produto de medio alto, un produto bo, entonces suele funcionar e a xente ven e aproveita os precios. Empezamos con bastante animación e estuvemos todo o mes de xaneiro pois levando moi ben. Está indo un pouco relaxada demais. Ben certo que o tempo sí que nos está favorecendo. Dende Zona Aberta indican que as rebaixas non están sendo tan boas como desexaban, pero que non os colle por sorpresa. O problema, a liberalización do sector. Levamos tempo dicindo que as campañas de rebaixas agora pois están desvirtuando un pouco polo sistema que estamos tendo. Entón sí que fai que a xente merque, pero non o suficiente como era antes. O que piden dende o colectivo de comerciantes Vilagarcía é que se acorte e se limite no tempo o período de rebaixas, unha demanda que comparten a meirande parte das tendas. O que teñen que facer as persoas responsables é volver a un control, vale, de rebaixas ou un control de tempos como era antiguamente. Porque sen ese control o pequeno comercio pouco pode facer contra as grandes empresas multinacionais. Outro problema co que se atopan tamén en rebaixas son as vendas das grandes plataformas a través da internet. As rebaixas non só se fan en tienda física, tamén en tendas online, entonces ao final tamén é un período que tamén nos afecta a nós. Eso sí que incluso máis incontrolable que o período de rebaixas en tendas físicas. Ante este contexto, as tendas de toda a vida apostan por xogar as súas cartas dando aquilo que os xigantes non poden ofrecer, un trato próximo e directo co cliente. Axudando a xente a que escolla, a darlle un consello. Entón, eso é bonito, polo menos a min gustame chegar a unha tenda e que me atendan se queren uns zapatos ou o que queira. A pesar deste panorama complexo, hai un factor que si está a sorrir ás tendas en Vilagarcía. Neste inverno, o tempo acompaña. Compara con outros anos, o que nos está axudando que o inverno está vindo nas épocas que ten que vir, non como outros anos que estaba o tempo totalmente tolo. O período de rebaixas en Zona Aberta prolongarase aínda unhas cantas semanas.